viajero que hizo en bici 41.500 kilómetros en 20 meses. ¿Sientes que has cambiado? En plan, que estos 20 meses te han enseñado cosas. Bueno, sí, enseñaronme, pero dime conta que cando cheguei aquí que todo sigue igual. Porque o medo, que vivimos con moito medo, a amabilidade que cuanto máis pobre é o país máis amable, parece un pouco de Pachamama e de tal, pero realmente vino e creo que é así. Eu notei desde que empecé o viaxe hasta que o acabei que o mundo foi a peor, é dicir, Que sentido? As situacións políticas están máis complicadas, en Irán, cando eu pasei non había problema, a volta xa non puden entrar porque necesitabas un guía turístico. En un viaje de este estilo, todos tenemos un poco el concepto de que hay que llevar mucho dinero o un colchón bueno. ¿Cuánto gastaste tú en total en el viaje? Todo, a bici e todo eran uns 40-50 kilos. Bueno. Dependía da comida, se levaba moito, unha alforxa iba solo dedicada á comida. A xente que lle agobia non sabe onde vai dormir ese día. Eu non teño ese problema. Eu había días que eran as 11:30 da noite e eu non sabía onde iba a dormir. Plan, pois o que veña, virá. Seguíronme en China, tuve a policía que me seguía porque China é unha sociedade moi controlada, hai cámaras por todos os lados. Sí. Teño que dicir que o 14º, 15º mes de viaxe foron duros porque vía que levaba xa moito tempo na viaxe e que ele estaba moi lonxe de casa aínda. Bienvenidos a todos y todas a un capítulo más de La Grieta. Hoy está con nosotros un viajero que hizo en bici 41.500 kilómetros en 20 meses. Recorrió Europa, Asia, Oceanía y hoy está aquí pues, para contarnos su experiencia y las cosas que le han pasado, porque deben de ser muchas. Está con nosotros Paquiño, Terrameiga. ¿Qué tal, tío? Nada, aquí andamos, de volta a casa. Ya veo, muchas gracias, tío, por estar aquí. ¿Cómo se te ocurre hacer esto? O sea, ¿qué estabas haciendo o con quién o qué estabas manejando en ese momento para que se te ocurriese esta locura? Porque es una locura. Bueno, eu sempre digo que estas cousas non salen dun día para outro. No meu caso, pois, necesitas un tempo de... A idea chega, pero despois tens que ver se é viable ou non é viable. Eu comecei a... Bueno, sempre anduve en bicicleta toda a miña vida, pero houve un momento, despois de pandemia, que eu empecé a viaxar en bicicleta. Fixen un viaxe en Galicia, polo Courel, por toda a zona dos Caños do Sil e tal. Dixen, ostras, que mola viaxar en bicicleta, estar en contacto co naturaleza, estar tan exposto aos diferentes... bueno, pois o que... exposto a todo, realmente. E perdín o medo, porque eu dixen, cando fixen ese viaxe, eu tiña medo a dormir fora. Obviamente, cando tú dormes fora, pois claro, dices, dormir no solo no monte, tal e cual. Bueno, dixen, veña, pois hai que facelo, porque se eu quero empezar a viaxar así de bicicleta, ten que haber unha vez que eu durma fora. E nada, dormín, non dormín nada, obviamente. A segunda noite tampouco dormín nada. Home, que debe pasarse medo, tío, ao final, as primeiras veces... Hai moitísimo barullo no monte. E a terceira xa dormín porque estaba reventado e despois xa, bueno, pois unha maneira de quitar o medo é afrontalo e nese aspecto pois xa fixen así eses pequenos pasos. Pero non tomar a decisión, era realmente eu empezar a camiñar cara a este viaxe, pero a decisión que ainda non se tomara. Claro, palpar la experiencia, claro, digamos. Foi pouco a pouco. Claro. E nada, despois empecé a facer Berín-Madrid en bicicleta. Facía Berín-Madrid no fin de semana e volvíame. Bueno, porque eu vivía en Madrid, entonces pues traballaba unha semana lá, traballaba mellor outra semana cá. Pero todo esto ya sabiendo que ibas a no, hacer... ainda non. Isto eran pasos que se iban facendo pouco a pouco para... que eu non me daba conta, era inconsciente de que te estabas preparando. Sí. Claro. Entonces, non sei se o culme de todo isto é este viaxe ou habrá outro, non sei, ahora mismo non podo dicilo. No lo tienes claro. Non teño claro, pero bueno, eso, un estilo de vida, me refiero, vou a todos os lados en bicicleta, hai que ir a Gudiña, hai que ir a Ourense, o que sexa, sempre apaño un tempiño para ir en bicicleta. Eso, entonces hai un momento que, pois, como lle pasa a moita xente, supoño, que estamos no traballo un pouco, pois, daquela maneira ou tal,
E dices, bueno, pois mira, fágome maior. Claro. E dices, veña, pois este é o momento de facer un viaxe como os que levo feito, pero máis grande. Claro. O sea, crees que entonces estabas en un momento de tu vida así que te veías un poco estancado y tal y decidiste... Sí, é como que digo, teño un diñeiriño aforrado, o que me falta é o tempo. Bueno, pois non pasa nada, deixamos o traballo e xa virá outro, ou que sexa. Entonces, pues para adiante. Claro. Y cuando ya empezaste, o sea, yo imagino que el viaje ya lo tenías organizado, o sea, todo lo que querías hacer, ¿no? Berín-Tokio, Tokio-Sydney, Sydney-Berín. No, é un viaxe tan largo, tú non sabes nin os países que vas a facer, nin como vai ser a situación política. Entonces, eu tiña claro que iba a chegar a Tokio, porque me vía capaz de chegar a Tokio. Ou unha vez alá, eu non sabía o que iba a ser. Non sabía se iba a cruzar por América, se facer América de arriba a baixo, ou se volverme por onde vin. Ao final fixen a opción que nunca contemplei, que foi unha vez que cheguei a Tokio, dixen volverme para Berín polo mismo sitio vai ser un pouco rollo, entón decidí voar ao punto máis quizás lonxevo de Berín, que é Sydney, e nada, tardei un ano de vir desde Sydney a Berín. Claro. E nada, pois eso, pasaron moitas cousas. Sí, a ver, contamos alguna aí interesante. Nada, a ver, tuve así, a xente preguntame moito de animais, tuve a viuda negra na miña bicicleta, que é unha araña bastante venenosa. Sí, ya te digo. Eu sempre digo que non é mortal, porque para que nos maten é bastante complicado, somos un bicho bastante grande, é complicado tumbarnos, pero bueno, era unha araña que che podía facer moito daño. Porque, bueno, crea inflamacións raras, dor de cabeza. ¿La tuviste en la bicicleta? En esta bici. Estuve aquí. ¿Estaba ahí en la parte de adelante? Sí. ¿Y durante cuánto tiempo? Pois tuvo unha semana e media ou por aí, porque me facía unha telaraña todos os días aquí, eu tiña que andar quitando a telaraña, e nada, e ao final, pois, cando fui desmontar a bicicleta para viaxar a Dili, que é a capital de Timor-Leste, pois nada, vina, collina un matamoscas e mateina. Joder, tío. Pero claro, se la tenías ahí, a lo mejor te podía picar la mano. Sí, a ver, tuve bastante suerte, porque xa che digo que todos os días lle quitaba a telaraña, e eso. Eso foi unha, despois tamén tuve lobos, un pouco en China, había, na terceira vez que estuve en China, había moita montaña, había moito lobo, pero bueno, o lobo non é peligroso, o lobo só é peligroso para as ovellas. ¿Dormías en una tienda de campaña, imagino? Bueno, a veces facía vivac. ¿Vivac? ¿Qué es el vivac? vivac? É dormirse en tenda de campaña, é dicir, dormir ao raso. Tú colles, aíslas o chao, botas o saco de dormir e dormes. Hostia, pero... O sea, la intemperie total. Sí. ¿Y se empieza a llover o te puede vir un animal? O... Eso pasou, en plan, unha noite en Armenia, que estaba dormindo e ás 12:30 empezou a caer unha, pois mollaste, pois já está. Claro, pero como durmes? Se non encontras un... Despois colle a paña, se montas a tienda de campaña rápida, meteste nela ou poste a andar de noite e intentas buscar outro sitio máis adiante ou así. Pero si, sitios así raros que lle causa moita... a xente que lle causa curiosidade. Teño dormido en sitios moi raros. Para mí non é moi raro, pero a xente suele causar gracia cando durmo moito en cementerios, porque os cementerios nadie vai ir pola noite, nadie te vai molestar. No, claro. E despois teño un grifo de auga. Todos teñen un grifo de auga. Los cementerios? Sí, sobre todo aquí en Europa. Hostia. Para as flores, para limpar as tumbas. Ah, claro. Entonces aproveitar para beber, cociñar e tamén para ducharte. O sea, sí que es cierto que non tienes miedo a nada, ¿eh? E despois, nada, nos conductos de auga tamén teño dormido, debaixo das estradas. E, que sei, en casas de locales, moito tamén, en camións destos a veces que están abandonados e te metes na caixa do camión, tamén teño dormido algunha vez. En cualquiera sitio onde pudera... Pero el conocer gente por el camino que te hayan dejado su casa, tamén imagino que habrá pasado, ¿no? Sí, a ver, unha vez que sales de Europa, a mobilidade é maior, non quero dicir que aquí non seamos amables, simplemente que a nosa mobilidade é diferente, pero unha vez que estás en sociedades árabes ou, sociedades non occidentales, digámoslo así,
a amabilidade é moito maior, ofrecenche a cama, danche comida, O sea, incluso me daban diñeiro. O sea, la gente árabe es más amable que la europea, según tú. Sí, eu digo tal cual. Sí, son moito máis. Pero amables en el sentido eso, de darte tu casa sin querer nada a cambio y cosas Sí, é que non teñen medo a que, a ver se vou meter a este de fora e me vai a roubar ou me vai a facer outra cousa cualquera. Porque en cambio aquí si metes un árabe en tu casa, el primer miedo es ese. Ou árabe ou non árabe. O non árabe, bueno, pero quiero decir... A ti nunca te ofreceron casa, me refiero, no. Porque teñen medo a que... Creo que somos unha sociedade que vivimos con moitísimo medo, e creo que noutras sociedades o medo non está... Non nos educan con tanto medo, ou non nos educan con medo, a nos educannos con medo. Teu pai sempre te está dicindo a tua mãe non fagas isto, a ver, ten cuidado con este, desconfía daquel, a ver se vas ter un accidente, sabes? Sí. Dime conta que nesas sociedades o medo non hai. ¿Nunca tuviste ninguna experiencia con alguna persona que te quisiera, pues, robar o hacer algo? No. Bueno, Tuve un roubo que me roubaron cosas de bicicleta, pero, bueno, foi en Europa xa. Sí, ¿no? Bueno, cousas que pasan, pero non quero que a xente se quede con eso, que, bueno, no, eso anécdota nada. Pero bueno, que no has tenido miedo de eso, de alguien que, por ejemplo, te hayas conocido, que haya sido, pues, una persona que te caía bien y luego al final, pues, aprovechase y tal. No. Pues mira, es que eso es uno de los grandes miedos de la gente, ¿no? Hacer este tipo de viajes, ya no solo ni por los animales, ni lo que haya en la naturaleza o lo que te pueda causar, sino las personas. Sí, ¿no? Sí, pero xa che digo que perfecto, non nada que dicir, super amables. En Irán dabanme calma ás 3 da tarde, en plan, joder, ás 3 da tarde eu teño que andar en bicicleta. Claro. Pero, moi ben, os camioneros tamén super amables comigo, como que contactei moito con eles, porque como eu tamén estaba sempre na estrada, ofrecíanme en Irán, ofrecíanme dormir nas cabinas. En Irán? Si, dicíanme, ven que durmes na cabina do camión, ou incluso en Tayikistán, ven, cheguei a estar almorzando con eles na cabina, dicíanme, veña, sube que almorzas con nós. Joder, además nosotros la percepción de Oriente Medio es horrible. Es horrible, tío. Sí. Y que claro, a ti eso te cambió totalmente. Claro, tú cuando sales de casa, en este tipo de viajes estás tan exposto a xente, a todo, porque pasas todo o tempo na calle. Claro, daste conta que a tele solo conta mentiras. Claro. Entón, pois nada, despois daste conta que dices, Irán, guau, pero se non é o que eu pensaba, mesmo Turkmenistán, que é un país super pechado, tamén moi ben, sabes? Indonesia... Pechado, en que sentido? Que é moi complicado entrar, son dictaduras moi duras, moi estúpidas. En Uzbekistán tú non podes ter un coche rojo. Rojo, por qué? Porque ten que ser blanco, porque o blanco trae prosperidade. E el rojo? O rojo non sei, pero non... Violencia? No, ten que ser blanco, xa está, nin verde, nin rojo, nin azul, nin nada, ten que ser o coche blanco, ou plateado, así, e nada, entonces, pues, son... Claro, e que o tema é que hai unha democracia bastante grande, bueno, temos cousas boas que outros, que eles tamén, pues, son estilos de vida máis ligados a unha religión, sí, onde, pues, as libertades ao mellor de pensar como tú queiras ou amar a quen tú queiras, pues, é máis complicado, que de aquí pues, non temos eses impedimentos. ¿Qué te refieres a la homosexualidad, por ejemplo? Por ejemplo, sí. Claro. Sí, porque, bueno, a ver, isto é, pues, supoño, como cando fai 50 anos, ali, pois, se eres homosexual, pois, péganche, dixerme que che pegan. Te pegan? Sí, e incluso te poden chegar a matar. Que dices? Pero a movida que te mata, non te mata o propio goberno ni a policía, mátate a xente, que é máis grave. En plan, a propia sociedade mátate. Pero, bueno, aquí... Rodrigo Cuevas ten unha canción dun tipo en Gijón que tamén mataron. Rodrigo Cuevas, bueno, Pero claro, te mata la gente por el concepto de la religión, el Corán, lo que dice, no por lo que manda el gobierno, claro. É como que, non sei exactamente, pero non, o goberno mellor, pues, obviamente prohíbese, pero veno tan mal e tan antinatural, como me dicía un rapaz, que dicen, ese home está louco ou que sexa, pues, claro. Pues es lo que hay, claro. É o que hai. Es que también, yo cuando estuve en Marruecos, tampoco te puedes dar muestras de cariño muy fervientes con tu pareja o con alguien, ¿no? Es decir, está mal visto eso, también. Sí, no.
Bueno, yo creo que eso incluso hasta puede ser contraproducente, ¿no? Porque entonces la gente se tiene que hacer a escondidas. Fai no peor. Le puede hacer peor o más. Despois así teñen os nenos que teñen. Cando collen así que poden coller, van a tope. A tope. Ahora sí, ahora te voy a hacer un hijo. ¿Cuál es algún país que te haya sorprendido especialmente? Para bien. A ver, houve países, a ver, gustoume moito Armenia, é un país super pequeniño, pero moi bonito en paisajes, igual que Bosnia, tamén é precioso. Joder, pero Bosnia está un pouco posapocalíptico, ¿no? Después de la guerra de los Balcanes. Bosnia ten unha historia moi negra, tamén houve un genocidio de Srebrenica ou algo así. Sí. Bueno, pois sí, pero ademais é un país con moitísimas culturas, están musulmáns, están cristianos, están tamén ortodoxos. Claro. Bueno, pues está aí un pouco... E te sorprendió a bien? Sí, a ver, por as paisaxes e pola diversidade cultural que hai neste país, e que incluso tampouco chega a ser un país porque hai como zonas que queren ser de Serbia, non, bueno, eso. E despois gustoume Australia tamén moito, porque, bueno, é un país inmenso, duro, foi o país máis duro que fixen hasta ahora. Por qué? Polo calor. Facía no que é o Outback, que é o centro de Australia. En Australia no centro non hai nada, é un deserto. todo desierto. Hai unha carretera que vai desde Adelaida hasta Darwin. Unha carretera? Sí, chamase Stuart Highway, que é a que cruza Australia. E é a única que hai, que é así? Asfaltada, sí. Hostia. A que fai así é a única. Despois hai camiños de terra. Hostia. Por aí. Bueno, pode haber algunha máis asfaltada, pero non aí xa é máis importante. Nada, e eso, eran jornadas moi duras porque subía todos os días dos 45 grados, estaba en 45, 47, incluso cheguei aos 49, e nun sitio onde as gasolineras están distanciadas a 200 km, 190, 256, incluso fixe unha sección de 354. Claro, tens que levar moitísima auga, a auga consúmese moitísimo, claro. Non durmes ben as noites porque fai un calor terrible, cando empezas a dormir que pode ser a 1 da mañá, ás 4:30 xa está salindo o sol, despois acababas ás 2 da tarde reventado debaixo dunha chapa, pues, bueno, claro, porque al ser desierto, árboles con sombra e así, poucos. Incluso a veces daban ganas de ir ao baño e dicir, joder, onde me escondo aquí? Hostia, qué movido, tío. Pero, claro, tú, ese recorrido por esa carretera, por ejemplo, ¿cuánto tardaste en llegar a Sydney? Foi casi un mes. Un mes? Casi un mes, sí. E claro, eu que digo, se estás 3 días ou 4 ou 5 soportando eso, ben, aguántalos, pero xa un mes é que acabas cansadísimo. E nada, cheguei a Darwin, ademais é mola porque cambia o clima, pasas de un clima seco e calor a un clima con moito calor pero tropical, a un clima moi húmedo, pero moi húmedo, sudas todo o rato, e eso cambia en 20 km. Cando chegas a Elliot, que é unha pequena aldea do Outback, cambiase de repente clima tropical, eso é impresionante. Claro, porque es como cruzar unha línea que... Sí, de repente, clima tropical. Hostia, qué curioso eso, ¿no? Claro, porque la ciudadanía en Australia creo que se concentra todo en la parte sudeste. Está no oeste, despois hai unha cidade grande ao oeste que é Perth, pero Perth é a cidade máis illada creo que do mundo. Claro. Non hai nada, está en Perth e despois xa non hai nada. Entonces, ¿ese es el país en el que te sentiste más cómodo? No, cómodo no, moi incómodo, pero os australianos sorprenderonme para ben, estamos falando de culturas occidentales, claro. Son amables, pero, bueno, chegaron a ofrecer cama, en plan, houve un señor que me dixo, pues, se queres hoxe podes dormir na miña habitación, alquilei unha cabina, dormes comigo e dormes no chao. E nada, dormía moi ben porque tiñan aire acondicionado e xa descansaba de outra maneira. Entonces eso, ben, a ver, non é a amabilidade que che pode transmitir un pueblo uzbeco, ou que kazaco, ou un iraní, ou incluso un chino, que tamén son bastante amables. Sí. Pero, bueno, dentro dos occidentales, digamos que moi ben. De China tamén hai unha percepción desde aquí de que son super cerrados, herméticos, desconfiados, ¿es así? No, non é así.
Os chinos non son desconfiados, son moi amables tamén, ao menos comigo, pero é que China é un país enorme, Sí. con... 1.400 millones de personas. Sí, e aparte, todos se concentran no oeste do país, Claro. no centro e no oeste non hai nada. E claro, despois tamén está, entre eles son moi diferentes, é dicir, un chino do oeste ten poder adquisitivo, teñen os últimos móviles, as últimas cámaras, un chino do oeste pois, ten un estilo de vida moito máis ligado á religión. ¿Cuál religión? ¿El budismo? No, teñen varias, hai musulmáns, creo que incluso hai cristianos, e hai tamén budistas. Okay. Entonces, pois claro, tú ves a un chino do oeste pois a mellor no Tíbet e dices, wow, é como ver eu, que sei, un negro aquí que dices que non nos parecemos en nada, pero incluso non falan chino, os propios os tibetanos ou xente da región de Xinjiang, eles non saben falar chino, falan os seus idiomas, entonces incluso neles non se poden comunicar entre sí. Hostia. E despois os rasgos, que tampouco hai moitas etnias, e a mellor hai incluso xente que se parecía ca nosas faccións, sabes? Ajá. Eso, pero eso, que temos unha concepción de China diferente e un país moi grande, xente moi amable, sí. Estuviste por las zonas rurales tamén de China, Sí, bueno, sí, estuve, moi ben. Moi pobriños. Moi pobres, sí. Sí, China está intentando dinamizar e impulsar económicamente esas zonas, pero bueno, son terrenos duros a veces, onde, pues, houve nesa zona, houve moita montaña, houve unha semana que non baixei de 4.000 metros de altura, que, bueno, pues eso, era bastante duro porque o tempo cambiaba en cuestións de segundos, podía estar nevando, chovendo, facendo sol, un vento da hostia, bueno, foron 3 semaniñas duras tamén nesa época, pero, bueno, eso, China espectacular, despois pasas ao altiplano, unha meseta como a Castellana, pero a 2.000 metros de altura, non hai nada tampouco, Hostia. días de moita arena, moito polvo, moito vento. Sí, de feito, era gracioso porque conocín a un profesor e dixome, non, estou dando clases aquí. E dixenlle, por que non estás alá? Porque eles vivía como a 5 horas en tren a súa cidade. Non, é que aquí cobro moito máis, dicíame. Dígolle, digolle, por qué? Díceme, ostras, mira que condicións, está cheo de borrallo, é que non se dá vivido isto. Entonces, pues sí, entonces China eso, trata de traer esa xente cualificada a estas zonas para desarrollarlas económicamente. Claro. Igual un poco también para sacar toda la multitud que tienen de un lado, ¿no? Y repartirla por el territorio. Sí, eso exactamente no sé. Claro. ¿Cuál fue la etapa en la que estuviste más sin ver a nadie? O sea, ¿me entendés? Foi en Mongolia, foron 2 días de que eu non vin a naide. Ademais, Mongolia é un país, estamos falando de Mongolia, son 3.200.000, se non me fallan moitas contas. Pero a mitad da población vive en Ulan Bator. E a movida é que o país é 3 veces máis grande que España. Entonces, claro, creo que tampouco teñen para generar un PIB tan grande como para ter tantas estradas, e toda esa infraestructura mongola é moi deficitaria. O asfalto, hai zonas que non existe. Vas a veces por camiños que están todos reventados, e a veces tamén moito por estepa, incluso pola herba. En plan, non hai nin camiño, hai herba. Eu íbame fijando polo GPS e a veces ibas. E claro, tú tens que chegar, porque tú levas o ministro para 2 días ou 3 e tú non te podes estar 4 días, porque unha vez que durmes, tú consumes agua e sigues comendo. Entonces, tú non podes estar aí, venga, ahora vou me deitar aquí. No, cando son esas etapas, tú tens que ir e facelo no tempo que tú estimaches facelo, porque te quedas sin comida. E non hai nada, me refiero, non hai... É que non hai un coche, nada. 2 días sin vir a naide. Neses 2 días veo un mongolo cunha moto a ver que facía ali, eso sí. Porque eles son... ¿Qué haces aquí? Díxeme, que faces aquí? Díxeme, nada, vou aquí vamos aquí, vimos aquí veño dando unha volta. Viviendo la experiencia, tal. Viven o 4% da población son nómadas e viven en yurtas, móvense cada 2 veces no ano. Bueno, a veces sí que vivía a mellor algunha yurta, pero moi aislados. A mellor vías unha solo, non vías nada. Pois a mellor, tal. Así, un país espectacular, Mongolia. Pero bueno, que visto, como tú ibas, é como se che puxeran sempre a mesma pantalla, non?
todo igual. O sea que es como si no estuvieras avanzando. Sí, era como siempre a mí. ¿Y no te agobiaba eso? No. ¿No? Y ese, o sea, ese miedo de estar solo en plan de... Wow. Houve unha noite, porque eses 2 días estaba co meu amigo Félix. Fixámolo, eu tuve un amigo que feu desde Ulan Bator a Tokio comigo, acompañoume neses 2 meses e medio. E fixémoslle unha reflexión e dixenlle, ostras, como que se nos pasa algo, estamos que non nos salva nadie. Non nos vei nadie. Tú imagínate, o que sei, se che rompe a bicicleta, non sei, é que non podemos ir andando, non hai maneira de chegar andando cos suministros que temos. Claro. Despois, bueno. Claro, a ver, es que dependíais deste bólido. Bueno, tú dependías deste bólido. No para meu que caso, eu sí. E nada, pois aquí está, unha bicicleta de gravel, preparada xa para a ocasión, con moitos furados. Te la compraste nueva para ir ou ya la tenías de antes? No, xa tiña. Xa viña de... E os pegatinas son de viaje? Pegatinas de xente que me foi dando pegatinas, outros viaxeiros que me dixeron, toma a miña pegatina e tal. Hostia. Así cousas tamén curiosas, seguíronme en China, tuve a policía que me seguía, porque China é unha sociedade moi controlada, hai cámaras por todos os lados, e esta región de Xinjiang pois, están os Uyghur, que é unha etnia musulmana, teñen como, digamos, movimentos separatistas, ou, bueno, un pouquiño... Entonces, en China é un país espectacular, recomendo ir e todo, pero en China ou vas polo rego, ou senón xa sabemos que cortan cabeza. Entonces, non sei exactamente, pero hai unha legislación aí que te vigilan. Entonces, eu neste caso non había nada de turismo, ni incluso nin turismo chino. Entonces, pois eu iba ca bicicleta e eles ao mellor pensaban que ao mellor podía filtrar algún tipo de información, o que sexa. Ou ao mellor simple por lei, porque é a regulación que dice que se vemos a un viaxeiro e desconfiamos un pouco del, hai que seguilo. Pero te seguían e non te preguntaban nada? No, era como policía camuflada. Hostia. Entonces eles van cos seus coches, pero facíano bastante mal. Sí. Entonces, si non estarías contando. Entonces nas cidades, pois, moitas veces, eu, cando chegaba ás cidades, eu xogaba con eles, entonces despistados. Claro. Pero, claro, dime conta que eso empeoraba a situación, despois pasaron de ser 2 a mellor a ser 7. Hostia. Home, a ver, aí ya un pouco... Claro, entonces en un momento dixen, que a esteu liando, porque cando xogas con eles, hai que ser educados coa policía. Pensar que non está no teu país é que tú tes que adaptar as súas normas. Claro, tú eres un invitado. Son un invitado. Eso é verdad, claro. E tratar as cousas con respeto. Pero, bueno, a mí molestaba moito que me seguiran, non? Destas libertades en Europa, pois xa sabemos que non son tan así noutros países. Entón, houve un momento que había tanta tensión, xa tiña tantos coches, que dixen, teño que rebaixar a tensión. Entonces, nun checkpoint, eles dixeronme, pídenche o pasaporte, e entonces digolle, estou moi preocupado, señor policía. Creo que me van a secuestrar. Teño 7 coches que me están seguindo, teño moitísimo medo. Eu sabía que era policía camuflada. E colla dicimo tipo, non te preocupes, é policía camuflada e fano polas regulacións na zona na que estamos. Entonces, pois, colleronme, pois, desa maneira, pois baixei un pouco a tensión, facéndome un pouco tonto, e despois pregunteille máis adiante a un policía para ir a un hotel e vin que estaba mirando a foto do meu pasaporte, é dicir, que se había estaban como nun grupo de WeChat é o WhatsApp chino, estaban como, compartiran todo, a miña ubicación, o meu pasaporte para eso, para que todo o mundo estuvera pendiente de mí. Entón, claro, eu tiña toda a policía... Para saber quién eras... Claro, a ver que facía, que onde me entraba e tal... A min entrei nun hotel e, como lle dixen o día anterior que eu iba a marchar o día seguinte e non marchei, colla e díceme o tipo, a unha da mediodía, veo a miña habitación e díceme, por que non marchaches? E digo, que estaba cansado e quero tomar un día máis de descanso, pero dixeches onte que te marchaba. E dixen, pois que a mí da opinión, eu que sei. Entonces, claro, dixenlle enfadado, xa un pouco molesto. Entonces, eso cando... Crea tensión, claro. Crea tensión. Entonces, despois, cando ao día seguinte salín do hotel, pois eso, 5 policías detrás en coches camuflados seguíndome. Pero, bueno, ao final xa o tomei con filosofía. Igual se pensaron que eras... Non, eu creo que lle facían a todo o mundo. De feito, hai zonas en China que eles non preguntan, eles collen e montante no coche. Dicen, aquí non podes andar en bicicleta. Entonces, montante no coche e que quitante da zona.
A mí non me pasou, pero sei que a outros cicloviaxeiros non nos deixaron circular. Non, houve unha vez que sí, que me dixeron, no, tú por aquí non podes pasar. Digolle, pero por qué? Entonces eles excúsanse porque son zonas moi peligrosas e facémolo pola túa seguridade. Sí, hombre, é o que che suele decir. Hai moitos rumores, non se sabe. Xente que dice pois, que é onde guardan as armas nucleares, bueno, movidas, pero non o sei, isto non o sei, nin é certa, pero sí que é certo que a veces vías de pasar ao mellor trenes cargados ao mellor de tanques. Sí, sí, sí. Por esa zona? Sí, nesas zonas, sí, pero, bueno, supoño que, a ver, é como a veces aquí tamén pasan convoios de militares, supoño, pero aquí hai China máis grande, pois, moitos máis. Bueno, China tiene un régimen militar grande, sí, claro. Ten potencia militar. De hecho, ves los desfiles y todo, son como... Sí, pois eso. Entonces tú vías moitas veces, que é o bo, que vas en bicicleta e observas todo. Claro, ves como se move a xente, o que as mercancías que moven os trenes, en esa zona movíase moito armamento militar. Y eso fue lo que más te llamó la atención. A ver, a min que me sigan, pois nunca me seguiron. A ver, ¿Durante cuánto tiempo foi eso? Foi casi unha semana me estuveron seguindo. Bueno, non era a mesma xente, é dicir, eles seguían, acababa a súa jurisprudencia e empezaban a seguir outros. A movida que eu creo que lle pasaba é que eles perdían má noite, porque non sabían onde me metía, non sabían onde dormía. E eles non controlaban os hoteles, eu non lle aparecía ningún hotel. A veces, pois, ao mellor, imagínate, eran as 11 da noite, porque eu aí estaba dando moita candela, porque eu quería chegar ao concerto de Nova Era, e dixen, veña, teño que dar candela, que me ten dar tempo de ensaiar. Entón, ao mellor, acababa as 11 da noite, ás 12 da noite de andar en bicicleta, e metíame ao mellor debaixo do conducto da carretera, dormía aí, e ao miña seguinte seguía e volvía a aparecer. Dicen, ostras, está aquí. Entón, eles, claro, eles decíanme, pero onde durmes? Era a pregunta que cando me decían nos checkpoints era, onde vas a dormir esta noite? Yo dicía, estaban interesados en tu aventura, ya. ¿Dónde vas a dormir? Yo dicía, no, en este hotel. Obviamente mentira. Porque, claro, eu sempre digo, para facer este tipo de viaxes tens que ser punky. Ao menos un pouco punky. Claro. No sentido de, tú non podes ir as reglas ao 100%, nin cando che responden a veces decir toda a verdad. Dices medias verdades, ou, bueno, o faste un pouco listillo, sempre con un pouco de cabeza, sabendo que... Pero sí, cando che dicen, non levas un dron, pois non. Levas un dron, te preguntaron? Sí, a veces nas fronteiras era, levas un dron. En Uzbekistán, levas un dron? Non. Porque sabía que se mo pillaban e íbamos quitar. Pois xógala. Despois se cho ben, pois bueno, pois xa... Pero non llevar dar o dron así de primeira, non dicir, non, levo aquí. Claro. Entón, pois, eso pasou. Claro, que algo que no hablamos es que llevabas material audiovisual porque todo esto lo empezaste a subir en tu canal de YouTube, Terra Megabike. Claro, eso también imagino que te hace ver un poco de, ok, ¿qué hace este tío con cámaras y con un dron y con...? Sí, bueno, eu supoño que se dan, que non saben que non é para facer, bueno, entenderán pois que é para o meu viaxe e tal, non, bueno, sí que é certo que agora en Irán, hasta onde eu sei, cando houve o problema América-Israel con Irán, eles están un pouco paranoicos. Sei de xente que ao mellor revisabanlle as súas fotos e ao mellor dicíanche, por que está esta casa aquí? Ou por que lle sacaches unha foto a isto? E tú a veces é que non te resposta. Dices, pois non sei, aparece a foto pois porque aparece. Entonces sei que últimamente estaban facendo interrogatorios moi largos, ao mellor que te tiñan 7 ou 8 horas de interrogatorios. Hostia. Sí, entonces, pois, bueno, o mundo estáse... Eu notei desde que empecé o viaxe hasta que eu acabei que o mundo foi a peor. É dicir, que sentido? As situacións políticas están máis complicadas. En Irán, cando eu pasei, non había problema. A volta xa non puden entrar porque necesitabas un guía turístico. Bueno, o sea, que notaste como que hai máis tensión geopolítica en el mundo, ¿no? Sí, máis controles en fronteiras tamén. ¿Cómo pasabas? ¿Con el pasaporte te valía? Sí, bueno, digo que nós temos o pasaporte español é o pasaporte máis fuerte do mundo. Bueno, máis fuerte? Non é o máis fuerte, pero o ranking cambia. Chegou a ser o máis fuerte, pero agora creo que está en terceira posición. Creo que Japón, Singapur, Alemania e España teñen os pasaportes máis potentes e iso é o que permite facer estas viaxes, porque tú xa podes nacer en, eu que sei, en Turquía, por exemplo, e non teñen estes privilegios que temos nós con pasaporte que casi non tens que pillar visados en ningún lado, e despois co euro, que é unha moneda que ten valor no estranxeiro.
Entonces, pues, bueno, gracias a estas dúas cousas, unha persona que non ten por que ser rica pode facer este tipo de viaxes. O sea que el pasaporte español es más de fiar, ¿no? É un pasaporte espectacular. O demais, vou dicir unha cousa, cando fui para lá, eu estaba en Turquía. E foi cando España reconoceu a Palestina como Estado. Sí. E iso foi unha noticia que no mundo árabe impactou muitísimo. Que fora, que fora España un dos primeiros países occidentales en reconocer a Palestina. E claro, eso tú cando chegas a un paso fronteirizo e ven o pasaporte español, ostras, trátante de outra maneira. Porque o pasaporte francés xa non é igual. Daquela época, ibanche facer máis preguntas ou mirarte de outra maneira. Pero claro, tristemente é así, que ao mellor o francés pensa igual que a min ou pensa igual, sabes? Pero o papel é o que, sabes? Sí, por la diplomacia e todo isto. Claro, a diplomacia é moi importante. Claro. Entón, nese aspecto, xogou para ben o pasaporte español e que nese momento se reconocera a Palestina como Estado, e a min, sinceramente, beneficioume para ben, porque estaba xusto nesas regións. Claro. E dicías, porque, por exemplo, os americanos non poden entrar en Irán xa por sí. Nadie. E dábame conta que moitas veces non dicían que eran americanos. Decían, no, eu son de... Pois, había un que tiña pais polacos, dicía, eu son de Polonia. Pero ele non era de Polonia, era de americano, porque os americanos non están ben vistos, ao mellor, a ver... Ahora mismo non, claro, entonces, ao mellor o cidadano de pé dalle igual, sabes, pero ao mellor, sabes, sempre intentaban ocultalo, que ao mellor, é o que che digo eu, que dices que eres americano, e a xente é super amable, non lle vai parecer mal, no, claro. E moitas veces os conflictos están máis na diplomacia que na propia xente. No, es que la gente que culpa tiene. E a xente non te vai posiblemente mirar mal, nin nada, sabes, que moitas veces está na nosa cabeza e despois tú cando chegas ali non é para nada o que pensamos que é. A xente trátate ben, sexas da nacionalidade que sexas. Pero sí, notei que a veces os americanos sí que intentaban, cando falaban ca xente local, por medo a non sei que, sempre lle decían outra nacionalidade. Claro. Entonces, dirías que el reconocimiento del Estado palestino ayudó a mejorar la visión de España en todo el mundo árabe, ¿no? Ah, mira. Yo pensé que era solo en la zona palestina, no en todo el mundo árabe. No, ao final os países árabes estaban moi focalizados en Palestina, obviamente, sí. Turquía rompeu totalmente relacións con Israel. Sí. Entón, pues, claro, eles foi un impacto moi grande. E nada, a min sí que axudoume bastante nese aspecto. Qué guay, sí señor. Ahí conociste a personas que viajaban como tú también y, sí. Y que grababan vídeos y todo. Sí, podes dicir que casi todo o mundo que fai este tipo de viaxes se grava. Y tú, por ejemplo, por qué decidiste grabarlo y subirlo a YouTube? A ver, a min eu xa levaba tempo facendo isto, e fixera un viaxe en Europa, fora desde Zúrica hasta Tirana, capital de Albania, despois fixera Italia de Barcelona, e gravaba audios. Mandaba audios ao grupo de amigos e encantaba, en plan, guau, tal, xa solo cun audio, sabes? E te pedían que mandaras máis, non? Entonces, claro, despois xa unha vez aquí, pues, a xente que me conocía xa sabían que mandaba moito en bici e tal. Dixeron, pues, faite vídeos, tal. E nada, e despois, pois, comprei unha boa cámara, comprei o dron, empecé a facelos e axudoume moito o meu amigo, o meu primo Alberto, que era o que facía a edición dos vídeos. E, foron, ao final, ao primeiro eran uns vídeos horribles, non? En plan, bastante mal feitos. Pero, vais aprendendo pouco a pouco. Pouco a pouco se aprende, tío. Nosotros en el podcast igual es así. Y al final xa salían vídeos pues, decentillos. ¿Y no tenías así momentos de decir, joder, quiero disfrutar el viaje y no tener que sentirme que tengo que grabar esto? Claro, eu non o gravaba, me refiro, houve cousas que non gravei por vagancia, por decir, eu estou a isto, non estou a gravar. Sí, a veces pasaba. Pero te informabas del país, de la situación? A veces sí, a veces no. Eu cheguei para cruzar a Laos, e chego a paso fronterizo e dícenme, necesitas visa para entrar en Laos. Digo, pois non me dará conta. Tens que dar volta e ir por outro paso fronterizo onde podes facer o visa on arrival, non? A visa que se fai na fronteira. A veces informábame bastante mal. E a veces tiña problemas de que nin sabía que moneda tiñan, ou xa tiña tal cristo de monedas, de idiomas, non sei, xa era un caos, en plan, ahora a ver como está o cambio aquí. Eu acórdome que os primeiros días pagaba yo que era, porque xa pasaba... Yo que carallo sé lo que es esto. ¿Cuánto? Venga, toma. ¿Y esto cuánto es? A ver, no.
Sí, pasaba. O da moneda era un Cristo. Tiña un batiburrillo de monedas na miña carteira. Claro. O sea, imagino que tendrás aún ahora en Berín una colección de Sí, monedas, ¿no? sí, De distintos... iba guardando pouco porque tampouco se pode cargar moito, que ao final Claro. tens que cargar con todos os kilómetros bueno, iba moi optimizada e intentaba levar o menos posible. Pero sí. ¿Cuántos kilos llevabas la bici? Por lo general. Andaba sobre uns 40-50. ¿Kilos? Sí. Pero con el peso Todo, a bici e todo eran uns 40-50 kilos. Bueno. Iba bastante optimizado, pero a veces dependía da comida. Se levaba moito... Unha alforxa iba solo dedicada á comida. E aí metía toda a comida. Depende a veces sitios onde non facía falta levar tanta comida, había sitios onde iba a bicicleta cargadísima. En Australia, en Mongolia, a bicicleta iba bolsas de auga, comida por todos os lados. ¿Qué tipo de comida llevabas? Gustaba moito enlatada. Claro, Despois levaba arroz, porque levaba un pequeno... Camping gas. Sí, bueno, era de alcohol. Así unha pequena cociña, nada, a veces noodles, pero acabei un pouco farto dos noodles. Fruta tamén depende do país, había países que non se atopaban moito, pero, bueno, sí, un pouco así de eso, arroz, latas, cosas de eso. Luego, para hacer un viaje de este estilo, todos tenemos un poco el concepto de que hay que llevar mucho dinero, o un colchón bueno. ¿Cuánto gastaste tú en total en el viaje? Bueno, foron 16.507 euros o que gastei. Exactísimo, lo tienes. Pode parecer moito, non? Cando vivía en Madrid gastaba máis diñeiro, vivindo alá. No parece mucho, siendo el viaje que hiciste, la verdad. Sí, a ver, párate a pensar que hai reparacións de bicicleta, tuve unha reparación en Grecia de 1.000 euros. Ah, bueno. Bueno, hai que pagar visados, hai que pagar avións a veces, hai que pagar barcos. Bueno, pois sí, foi o que gastei. Aforrei moito diñeiro porque eu non dormía casi en hospedajes, entonces dormía na calle, e aí sí que aforraba bastante pasta. Pero a la hora de comprar y tal, y de suministrarte con víveres, ahí también se gastaba bastante. Sí, era basicamente o diñeiro onde se me foi en comida. Coi restaurante e supermercado, era basicamente onde se me iba. ¿Ibas mucho a restaurantes a la zona a probar comida del sitio? No, en Tailandia por aí sí, porque era barato, en Indonesia sí, pero en Australia obviamente no. Además a comida australiana non vale para nada. Pero en Europa, por exemplo, no. En Europa fixena rapidísimo. Claro, máis caro. É moito máis caro, hoteles nada, así que... ¿En dónde paraste en hoteles? En Europa parei un hostel en Trieste, e xa non parei máis. E despois, bueno, en China eran moi baratos. China é un país moi barato porque eles teñen de todo e teñen moitísima oferta. Sí. E hai moitísimo, é moi barato. Pero moi barato para nosotros con euros? O... Sí, bueno, para nós con euros, pero eu, por exemplo, Mongolia xa non era tan barato. Ou que incluso seguía sendo barato, pero non era tan barato como China. Ou mesmo Indonesia, non é tan barato como China. China é que era a veces un hotel 10 euros, 6 euros, 8 euros. Pero hotel, ca tua cama, o teu baño... Como los de aquí, sí. O sea, todo sí, guay. Sí, 10 euros. Aquí ao mellor poden ser 60 euros ou 70. Hostia. Sí. ¿Y cuánto tenías planeado gastar? Yo imagino que tenías un... No, non levaba... ¿No? No. Dijiste lo que sea, ¿no? O que sea, a ver, sí. Claro. Sabía que non iba a ser máis de 20-25.000. Non. Ese non, se me acababa por volvía para casa. Esto era así. En avión, claro, David. ¿En qué sitio viste que tuviste que coger un avión para moverte? O... Pois collín avión desde Japón a Sydney, e despois, unha vez que cheguei a Darwin, que é unha cidade ao norte de Australia, collín avión a Dili, que é a capital de Timor-Leste. ¿Dónde está Timor-Leste? Timor-Leste está ao norte de Australia, é unha illa que é Timor, pero a mitad da illa é de Indonesia e a outra mitad é un país, que é Timor-Leste. Australia aíslase do continente, aíslase do resto dos países, supoño que tamén para controlar a inmigración, entonces non hai barcos que conecten con zonas de Indonesia, entonces te tens que voar sempre. Claro. Nada, Timor-Leste é un país tamén moi bonito, é bastante pobre, era portugués, despois cando chegou a democracia aquí en Portugal, pois houve o programa de descolonización, que deixaron o país, colleron os indonesios, tuvo unha época moi fea. No 2002, creo que no 2002, chegas a facer un país.
Hostia. Collen a súa independencia. Sí, señor. Bueno, hablando ahora ya de la vuelta aquí a Berín, que es de donde somos, o sea, ¿sientes que has cambiado? En plan, que estos 20 meses te han enseñado cosas. A ver, enseñáronme, eu sempre son sufrido, para facer este tipo de viaxes tens que ser sufrido, eu creo que son sufrido, bueno, sí, enseñáronme, pero dime conta que cando cheguei aquí, que todo sigue igual. Claro, cambiaron poucas cousas, bueno, sí, a ver, parellas que se deixaron, ou xente que ten fillos, ou xente que se leva mal, agora, antes levábase ben, eso pasou. Muy típico. Meus pais cambiaron o extractor da cociña, cousas así. Pero digo, ¿tú sentiste que cambiaste, por ejemplo? Non, eu non cambiei. Tú eres igual. Eu son igual. Ao mellor fago certas cousas, como agáchome máis, porque, bueno, hai unha, esta posición... Hostia, Sí, eu pasaba moito tempo nela, porque pois tiñame que, para comer e todo, non tiña silla, entonces estaba así moito tempo. Sempre iba de vientre tamén, entonces, pois, bueno, pasei moito tempo nesta posición. Nestas sociedades, Uzbequistán, Kazajstán, a xente descansa así. Eles póñense así moito. Para descansar. Para descansar. A mellor están esperando o autobús e póñense así. Hostia. Entonces, non sei, é como que é unha das cousas que agora fago. En plan, a veces, que póñome así. Para descansar ou para ir de vientre? A mellor estou tocando a gaita, deixamos o ensayo, e a mellor póñome así, descanso un pouco, e se vas al baño, te vas al medio del monte e te pones así tamén? Pois é unha cousa que boto de menos. Encanta, é moitísimo máis ergonómico a posición esta. Porque es como lo hemos hecho toda a historia. Claro. De feito, eu creo que se algún día fago unha casa, poño un baño árabe destos, que é só o burato no chao. Buah, eso dos baños tamén é un Cristo. Por que? Porque había baños que dicías, de que non salgo vivo. Porque como caiga polo burato ese, madre mía. A ver que me recordo. Eran como así letrinas. En Asia todo é así. Non hai baño occidental como a nós. Váter non, eles teñen o burato no chao. O burato no chao, chaval. Ou a veces o burato tiña auga. Pero como é? Se acumula todo aí e logo lo recogen? Claro, queda aí. Bueno, tampouco utilizan un papel, moitos, entonces eles limpianse con auga. Moito mellor limpiarse con agua que con papel. Sí, verdad, hai que descubrir el bidé. Sí. Sí. Ou a manguerita tamén, que tiñan así mangueritas. Hostia. E ahora que hablaste del baño, para ducharte e esas cosas, la higiene... Nada, a higiene dependía do país. Generalmente eu era bastante limpia, intentaba ducharme todos os días, porque o meu descanso era moito maior se eu iba duchado a cama. Pero había zonas que non había, entonces, pues, bueno, así, máximo sin ducharme unha vez a semana, na zona do altiplano de China non había auga, entonces, pues, non me podía duchar. Pero, generalmente, si, duchábame casi todos os días. E a veces con moito frío, e que xa cando viña para Europa, se facía moito frío, xa pasaba. Claro. A miña última ducha foi en Santa Cristina de la Polvorosa, en Benavente, que facía un frío, pero xa dixen, veña, a última, e despois xa o seguinte día xa non me duchei, e o seguinte xa cheguei. Está bueno, vai. ¿Cuánto, o sea, ahora que estás aquí, tienes planeado hacerte otro viaje, por ejemplo, a África, América? A ver, hoxe en día non. Se me preguntas a día de hoxe, non teño enerxía, nin motivación, nin cartos para facelo, entón, pois, non, diríache que non. Pero non sei como vou pensar cando teña 40 anos ou dentro de 3 anos, non o sei. Pero porque para facer estes tipos de viaxes tú necesitas moitísima motivación, moitísima enerxía, porque todos os días tens que estar empuxando. E todos os días hai moitísima traba. En plan, tens que non é só andar en bicicleta, tens que organizar a comida, tens que ir reparando material que se estropea, a roupa rompese, che tela que ir cosendo ou comprando outra nova, a bicicleta, todos os días hai que chequeala, hai que cambiar a cadena, hai que cambiar as rodas, hai que mirar as tensións dos radios. Sabes, despois tes o rollo da burocracia, ahora entro neste país, a ver, que fai falta visa, non fai falta visa, tal, por onde se entra, que pasos fronterizos están abertos, cuáles están pechados. Sabes, que andar en bicicleta onde durmo todos os días, porque sí, claro. Hai a xente que lle agobia non saber onde vai dormir ese día. Eu non teño ese problema. Eu había días que eran as 11:30 da noite e eu non sabía onde iba a dormir. En plan, pois o que veña virá. Claro. Tens que ser en plan a planificación
É unha pouquiña, pero non demasiada. O sea, es máis improvisación. É todo improvisación. E o día tú non sabes se vai haber vento en contra e vas a facer 50 km ou se a carretera non vai haber carretera, que en Timor-Leste non había carreteras. Houve inundacións fai 2 anos e a carretera quedara non había. Entonces tú ibas polo medio dos árboles, todo cheo enlamado todo, con auga, e non sabía por onde iba. E tiña que escoitar as motos, que tamén pasaba yo mismo que a min, pois un pouco a noción por onde elas pasaban para eu máis ou menos seguilas. E despois chegabas e ao puente destruído, venga, botaste a bicicleta ás costas e cruzas o río. Claro. A mellor algo por aquí. Despois cheguei a un pueblo, acordo dese día. Fixera só 50 km. 50 km para xente que anda en bicicleta non é nada. Claro. Entonces, eu cheguei a ese pueblo, había 200 nenos xogando a fútbol, porque teñen nenos a mansalva, e dicen, claro, eses 200 nenos paran, míranme, e póñense todos a correr tras miña. Digo, xa verás. Paro, todos os nenos rodeándome, os adultos tamén. Chega un adulto cun pouquiño de inglés, porque era o profesor de inglés, e colle, e vexo cos nenos que me fan así. Te tocan a mano. Se toca mamá, pero toca mamá raro. Existe. E digolle ao adulto, que é a primeira vez que tocan a un blanco? Dice, sí, tú eres o primeiro blanco que ven. Claro, eras como... Era como, e digo eu, pero vos non. Dice, nós xa vimos xente blanca, pero os nenos é o primeiro blanco que ven. Y te tocaban para ver si la piel... Esa sensación sempre me quedarei con esa sensación, como me tocaban os nenos. E os nenos tócanche, acércanse, e que non se acercan. No, que non. Porque eles non teñen medo. Sabes? É o que falaba antes do medo. Eles veñen, arrodeante, queren xogar, están curiosos. E aquí están curiosos, pero eles mirante de longe. Claro. Ao mellor agarrados da mau do seu pai. Claro. Elí eles van, andan solos por ali. Decías que eso es por la educación que nos sí, dan, ¿no? Sí, falaba da educación de antes. Que nos educan en miedo aquí en Europa e allí, ¿no? Ali, no. Entonces eles acheganse, tócanche, fanche de todo. E nada, moi ben, os nenos son situacións moi intensas porque son moito tempo vivindo, eres un extraño, e sempre estás observado, porque eles observante moito. Houve tamén unha noite que dormí nun puebliño, fíxose concello, non? Facer concello é como facer unha reunión. En donde? No puebliño, ao lado da miña tienda de campaña. Eu dormir a pedir... Pero en que país? Isto fora Indonesia, na isla de Java. Eu estaba, estaba nun puebliño, puxen a miña tienda de campaña, fixerase concello ali e todo o día se estaba falando ali. É dicir, como que viñeran a ver e quedaranse a falar co veciño. Como se pasa cando somos entierros, que a xente que a veces non te interesa moito morto, senón que vas máis por falar co veciño, non? Sí. Entonces, dixenlle a un rapaz, dixenlle, que pasa? Que nunca vistes a un turista? Porque eu estaba cansado, xa eu quería dormir. E díceme, sí, home, témolos visto, pasan pola carretera, pero tú eres o primeiro que durme no pueblo. Entonces, tens que entender esa situación. Dices, vale, entendo que ahora se hai aquí todo o mundo agolpado na miña tienda de campaña, pois vendo e curioseando, non? Sí, esas cosas son bonitas, son bonitas. ¿Dirías que el cansancio, o sea, cuál era el peor, el físico o el psicológico? Depende de épocas da viaxe. Teño que dicir que o 14º, 15º mes de viaxe foron duros, porque vía que levaba xa moito tempo na viaxe e que ele estaba moi lonxe de casa aínda. Eso, é que eu a veces botaba de menos pois aos meus pais, a miña familia, estar cos amigos, ver unha película nun sofá, claro. Sabes, cousas simples, non? Pero eu diría que o físico. Sí. Ainda así o físico. A veces había días que é como se... Hombre, es que pedaleando. Como se che dera unha paliza igual. Acababas... Ademais, eu fíxeno bastante rápido. Porque era onde máis disfrutaba. Eu, cando estaba parado, non... aburríame. Claro, tú querías moverte. Non tiña que facer. Eu fora a facer o viaxe a andar en bicicleta. E aí era onde máis cómodo me sentía. Entonces, pois claro, por eso, a ver, sei que hai xente ciclistas profesionales que fan auténticas animaladas, pero bueno, se para un ciclista amateur como a min, se tú divides os kilómetros cos días, sale a 70 kilómetros ao día, que creo que está bastante ben. Sí, é muchísimo. É como se en 600 un día faz 70 kilómetros, que despois non é así, que tú tens que facer moito máis kilómetros porque tens problemas de que tens que descansar, a veces pasas que tes
pasa que tens que esperar en certas ciudades pois, a que salga o barco, ou non tan claras, ou problemas burocráticos, ou fronteiras que están pechadas, que tú chegas ao millor en Mongolia, pasoume, tú chegas ao domingo e colle e dice o tipo, no, a fronteira hasta o miércoles non abre, e ao mellor estar na estepa ali. Pois nada, pois aquí, tiña sorte que había unha pequena cantina para comer e tal, e ali estuve por 2 días esperando a que abrir a fronteira de Mongolia. A fronteira para pasar a China, perdón. Hostia. En Mongolia para pasar a China. ¿Hubo algún sitio en el que te sorprendiese la fiesta? A festa, non salín de festa, tú. A festa, eso era unha movida que o meu amigo Félix sí que botou de menos porque ele quería, ele é moi festeiro e sempre me decía, salimos de fiesta. E a mí nunca me apetecía. Pero sí, a festa non salimos. Salín en Japón, pero pouco. Pero non me movín en un entorno festeiro, a verdad. No, ¿crees que aquí en nuestra sociedad es más fiestera que la de Oriente Medio, Asia? Diría que de outra maneira. Aquí pois, prima moito o alcohol. O alcohol é unha droga que está moi presente nas nosas celebracións. Totalmente, sí. Noutros países eso non existe, senón que de outra maneira. Claro, en ningún país árabe se puede beber alcohol, o no lo beben, ¿no? Por religión. Bueno, lo hacen algo que lle sale do... Ellos cara a la galería... Sí, que a galería, sí, pero despois eu teño visto en Irán xente, 5 homes nun coche, pero casi cometílicos os 5, dicindo, madre mía, esta xente está conducindo, sabes? Porque eles era como a súa cousa oculta. Eles víanme, e para facerse os malotes e os guais, dicían, queres beber? Dábame. Claro, ya era en plan, non me interesa, me refiero, no meu país consigo. Pero, claro, como nosotros nos fumamos un porro o algo así, ¿no? Sí, pero les ofrecían en plan, somos los chicos malos de la clase. Estamos bebiendo, no se lo digas a nadie. Sí, entonces, si buscas un pouco, entonces, non está na primeira vista o alcohol, pero se escarbas un pouco, encontralo rápido. Claro. Ahora eso, porros, droga, eso sí que non, Porros nada, ¿no? Tampouco é que me gusten, pero non viste ni nada de isto, tal. Pero droga como cocaína, eu tampouco a vexo, me refiero, non. Claro, pero me refiero que no lo vi, o sea, creo que sí que está moi penado. Aí está, hai que ter en conta. Eso sí que, además tampouco creo que teñan un poder adquisitivo para... Bueno, espera, en Irán conocín a xente que traficaba co opio de Afganistán. Afganistán é un gran productor de opio, de feito, en Afganistán teñen moitísimo problema co opio. Entonces estes iban a Afganistán, collían o opio e traíano para Irán. Sí. Esa zona gusta moito o opio. Hostia. Bueno, claro, para consumo... Sí, bueno, o opio creo que ten rollos para medicamentos, básicamente. Claro, la morfina e todo eso. Sí, pero non sei exactamente, para consumilo, para drogarse. Sí. No. ¿Qué te quiere decir? Bueno, ahora, o sea, no planeas a corto plazo o a medio plazo otro viaje así. Si hubiera alguna persona que, por ejemplo, nos está viendo que dijera, buah, me encantaría recorrer el mundo en bici como hizo este tío, ¿cuál es el consejo que le darías? Que o faga. Me refiero, que non lle espera un segundo. Que é o que o faga, independentemente da edad que teña. Da igual se meter 60 como se te metes 18. Podes facer tranquilamente. O de 60 irá máis do xeito e o de 18 irá máis rápido, pero eu, se tes esa inquietude, a ver, non creo que todo o mundo non sei se lle apetezca, pero o que lle apetece é que non o pense, que o faga. ¿Cuál es la mayor lección que aprendiste de este viaje? Bueno, a lección aprendín que, pues eso, que o medo, que vivimos con moito medo, a amabilidade, que cuanto máis pobre é o país máis amable, parece un pouco de Pachamama e de tal, pero realmente vino e creo que é así. ¿Cómo que crees así el que la Pachamama? Digo que, a ver, o rollo é que sempre se dice, es que los países pobres son los máis amables, non? Sí. Dice, non, mellor a xente así un pouco, bohemia e cousas. Claro. Eu non me considero unha persona bohemia ni nada,
Pero ainda así, concordo con eles que é certo, que o vi, que cuanto menos teñen, máis che dan, é máis eso, dicen che veña, entra na miña casa, come isto, durme aquí, sí. Qué bueno. Bueno, Paquiño, muchísimas gracias, tío. Nada, moitas gracias a ti, teño que ir ao baño que me estou mexando. Vamos,